mirade, eu o que fixen foi, isto xa o fixen cando empezamos a temporada, porque dixen eu, temos aquí un bodegón precioso, vou a ver si en Wallapop, Vinted, bla bla bla, atopo cousas de Shin-chan. Así, como concepto. E para preparar este programa dixen eu, vou a mirar outra vez a ver se siguen as cousas que vin e non comprei porque estaban bastante caras e voulles a facer un xogo del precio justo. Outro máis. Para ver si acertan. Atopei cousas bastante curiosas, teño que dicir. Vale. Teño que dicir, porque que no mercado de segunda man, como ben estábamos falando, atopaste cada cousa bastante interesante. Hai foto. Hai foto. Tens que subir a foto. Hai moita pillería no mercado de segunda man. Mirade, vou empezar por algo que me chamou bastante a atención. O que máis mola son os comentarios. Vou vos a enseñar un peluche, vale? É un peluxe. Un peluche que é nevado, pero un pouco... A ver, si o ensinas a cámara xa non teño que poñela, Un non? pouco deforme, ¿no? O nevado está así un pouco que lle deron demasiado arroz, vaya. Inflaron aí. Bueno, entonces, que precio lle poríades a este peluche? Evidentemente, segunda mano. A ver, Teño que dicir que está bastante blanco, 246 reseñas, todas 5 6 estrellas. 5 estrellas. 5 estrellas. 5 estrellas, 246 comentarios, pero ningún o comprou, curiosamente. Pero parece que está limpo. É que non, está limpísimo. Lo que pasa é que ten unha forma moi supositorio, non me acaba de convencer. Veña, petedes. Veña, eu digo 35 euros. Moi ben. 10 euros, sí, home, eu non... Teño que dicir que se acercou máis Miguel, 22 euros. Eu hubiera comprado nevado, Ti canto sinceramente. 35. Agora vou vos enseñar a outro peluxe que vos trouxen. Este xa está un pouco máis de segunda man, que é Nené, vale? Claro, está... que aí pon, supostamente, que está preto dos 44 centímetros. A mí isto me parece que tiña 44 centímetros. É do estilo. Sí, é do bastante estilo. como do mismo fabricante. Sí. Pero isto ten 40... Bueno, venga, a ver, contenme. 17,3. Joder. A ver, está un pouco roñento, Está bastante roñento, ten algo verdad? de... O tutú xa non está... Notase que leva sin planchar. O cordapel xa non é Pero cordapel. o que opina o propietario e propietaria, 10 euros. Sí, isto é simbólico todo. 10 euros. 10 euros. Sí. Pues teño que dicirvos que sorprendentemente este peluche costa 1,75. Bueno. 1,75 que despois, como vende sabe Dios donde, 2,54 por protección e todas estas cosas. O tema do envío que ter en conta, que a veces Bueno, vale máis que o propio produto. E agora vamos a desbloquear un recuerdo, e é que eu non sei se vos acordades de que estas movidas viñan cos bollicaos. Buah, sí que me acordo. Esa corda rompía moi rápido. Esa corda rompía moi rápido. Sí. Podemos comprobar que decidiron atar todos á mesma corda. Bueno, o enrollouselle todos. Ao mellor aí non o estades vendo, pero vaya por Dios. Veno perfectamente porque Miguel subiu uno moi ben ali a... Están Pero para os sucísimos. nosos radiointes, que pasa con Parece que Vaya teñen chocolate aínda, pero non resulta que é merda, vale? Están un pouco incluso deformados polo tempo. Pon aquí que é unha talla única. E veñen os 4. 1, 2, 3, 4. O sea, veñen os 4. colección completa. Colección completa. Non teño que Eu buscar diría máis. que 1,5 cada un. Por unidade. Está por precio enteiro. Precio enteiro. Pois precio 5 enteiro. euros. 5 euros. Fai aí o rebaixo. Uf. Dalle, Miguel. Pon aí moi bo, Bollicao, moi bo, tal, non sei que. Eu creo que di que o bollicao estaba moi bo. O bollicao dá plus o bollicao, porque sabes que eso non o podes atopar de ninguna forma. É certo, os tazos aínda bueno, pero Veña, isto... 12 euros. 12 euros. Vamos a levar unha sorpresa a un carallo como a un brazo. 42 euros. Onde vai, home? Ojo, cuidado, que digo Que pon eu. aí 44 con protección de que? Con protección? Con protección al comprador incluída, vaya, que sí, Pois veña. agradecese, porque a ver o que Claro. che chega. Claro, Bueno, e que despois logo pido un vos- cartucho a Holanda e chégame roto, como lle pasou a Xavi. Vou vos enseñar un dos meus favoritos, vale? A ver. Isto podemos atopar probablemente en calquera feira, pero resulta que é moi especial este artículo, porque temos unhas zapatillas de andar por casa de... Ai, xa está desvendo. Non o vi moi ben, 46 puño ou algo así. Pode ser. Canto lle botas ti, Carlos? Eu non podo xogar que eu vin ben. Dicíchelo. Eu vin ben o prezo, sí. Eu vou dicir 46 porque me pareceu ver 46. 46, Pero baloncesto, ademais. Son bastante... Claro, Shin-chan Que para min eso baloncesto, suma. creo que non Pero ves, podía xogar pola baloncesto. miña situación persoal, a min súmame que teña unha bola de baloncesto, por Sí, exemplo, porque que a che min gusta, mola, joder, mola. entonces que teña unha bola de baloncesto eu pagaría máis que No, outra e persoa. teño que decir que son como as míticas manualitas estas que teñen Sí. goma de lao que lle sirven a calquera persona, Sí. sabes? Non
non están en tan mal estado para ser así de pelito. Valen para ir ao pan. Efectivamente. Non se ve, non deron patadas No. nin nada. Está bastante ben cuidadas. Habría que ver a parte de atrás, por Sí. si usaron para zurrar a xente. A ver, ti canto lle botas? 40, veña. 40. Sí. Pues estás de suerte, podes ir compralas porque son 6 euros. 6 Que mal, euros de Vin. zapatillas, non as encontras tamén ni na Feira de Arzúa No, este Ostras. 21, tamén te aviso. Bueno, e agora vamos a la joya de la corona e xa acabo. Que isto eu casi me caio de cu, porque eu resulta que tuven estas diademas pa o pelo. Ostras. Estas diademas pa o pelo, ademais de traer de Sinchan, trae tamén, por suerte, das supernenas, non? Teño que dicir que esas diademas Sí. é moi xeración dos 90. É super xeración dos 90. E as míticas pinzas que tamén viñan como a conjunto. Sí, Ahora as cativas non levan esas diademas, no, pero volven a estar de moda. Di, Sí, non nas cativas, sino na xente máis nova. nas que foron cativas. Nas que foron cativas, sí, en verdade é un As pouco... que añoran o tempo pasado. Totalmente. Bueno, cando ver. vin o precio caín de cu. De cu, De cu, porque ademais xa vos tamén- aviso de que eu fun parva de tiralas ou de sabe Dios a quen llas din ou a É saber. que está, cando hai plastiquito está todo Sí. ben empaquetado. Ojo que se vende como Sí. artículo de colección. coleccionista. Claro, eso suma. Ti vas, Veñen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diademas. Veña, 80 euros 10 por diadema. Veña, eu 50. 50. Estades preparados? Máis de 50 non pago. 400 euros. 400 hasta o cocodrilo se Caíu de asustou cu. do asunto. 400 en la leche. 400 euros. Amigos, amigas. Joder. Evidentemente, esta xente non as vendeu, será por algo. Eu con ¿no? 400 euros vivo 2 meses. Pero quen che... pero quen che di que non se venden? Así que Sí, si sí. tedes diademas de Sinchan por aí, eu non sei que estades facendo, que non os estades Que intentando vender por 20, confirmar. Pero es que esas están guardadiñas, están sen usar. Esas veñen empaquetadas, ¿no? Viñan. Claro. O sea, están... Quen che di que non se utilizaron e as volveron a meter no paquetes? Ah. Exército.